Se Papá Noel e os Reis Magos fixesen unha lista dos agasallos máis demandados cada ano, probablemente eles estarían entre as primeiras posicións. Así é todo, os cans non poden ser tratados como xoguetes de usar e tirar, e por iso a protectora aos palleiros decidiu suspender as adopcións dos cachorros durante estas festas. Trátase deso, de non velo como un obsequio, un atractivo de regalo, nin nada parecido. Que se pensa no motivo de adopción que sea con profundidade, non? Non solamente, bueno, polo impulsivo das navidades, a ilusión, non sei que. Non, que vexan que hai máis alá. Que veñan coa idea de que se queren un cachorro, van a querer hoxe, mañán, pasado, e dentro de 15 días e o mes que ven tamén. As protectoras inciden sempre na importancia de adoptar e non comprar estes animais. Así é todo, a decisión de suspender as adopcións ven dada co obxectivo de evitar o aumento de abandonos ao rematar as festas de Nadal. Pasan os meses, ese canciño medra, dá problemas, roeme as cousas. Bueno, que fago? Pois, largo. Entonces, si que se acababa vendo, pois, ese repunte. Non solamente quere dicir que os nosos cans volten. Porque sí, é certo que facemos pasar entrevistas, seguimentos, etcétera, etcétera, a todo o mundo. Pero é máis que nada é un acto de conciliación social. Concienciación social, perdón. Porque é algo que temos que empezar a vernos, sabes? Non é solamente cousa de aquí, que somos así de exquisitos. É algo que se ten que empezar a ver dentro da sociedade. A pesar de que durante estas festas non se permitirán as adopcións, o certo é que esta protectora ven registrando uns bons datos a este respecto durante todo o ano. Foi un ano que tuvemos bastantes adopcións, non sei se sería polo tema de que a xente, despois do confinamento, veron que había un filón aí para poder ter unha mascota e así ao mesmo tempo se nos volven a confinar, ter un motivo de saída, de escape das casas, dos fogares. Pero bueno, sí que se notou que despois do confinamento bueno, mantivéronse un montón de adopcións. Tamén é certo que foron moitos adultos. Ao longo deste 2020, esta protectora pontevedresa registrou unhas 200 adopcións. Así é todo, as entradas de novos cans tampouco cesaron. Justamente por iso segue sendo fundamental concienciar a toda a cidadanía sobre a responsabilidade que se necesita á hora de ter un can. Porque aínda que eles leven alegría a todos os fogares, non son uns xoguetes.